Boas tardes a todos e a todas. Vamos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de xuño. O primeiro punto da orden do día, como de costume, é a aprobación das actas. Son a acta número 6 do Pleno Ordinario do 25 de abril, a acta número 7 do Pleno Extraordinario do 13 de maio, a acta número 8 do Pleno Extraordinario de 16 de maio e a acta número 9 do Pleno Extraordinario de 24 de maio, así como a acta número 10 do Pleno Ordinario do 30 de maio. Non sei se hai algunha cuestión sobre as actas. Pasamos entón a votar. Sí. Boa tarde a todos e a todas. Xo dixemos, creo que no pleno pasado, nos gustaría que se corrixiran as actas que non foron finalizadas en tempo e forma nos plenos anteriores, que se faga a revisión e se corrixan as actas digitais. Moitas gracias. Queda recollido. Pasamos á votación. Votos a favor das actas. Aprobadas por unanimidade. O segundo punto do orden do día é a dación de conta das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno. Son, por un lado, as resolucións da Alcaldía editadas dende 1 de maio ata o 31 de maio, que comprenden os números do 392 ao 506, así como as actas de Xunta de Goberno, a número 9 e a número 10, correspondentes ás sesións ordinarias do día 2 de maio e do 1 e do 16 de maio. E o terceiro punto da orden do día é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa a solicitar á Xunta de Galiza a modificar a Lei 6/2007 de Portos de Galiza para eximir aos concellos e entidades sen ánimo de lucro do pago pola utilización de terreos portuarios. En primeiro lugar, votamos a inclusión na orden do día e depois damos a palabra. Votos a favor da inclusión, unanimidade, ten a palabra o voceiro para defendela. Boas tardes á corporación, á xente que nos ve desde a casa e ao público asistente. O ente público Portos de Galicia ingresou no exercicio 2022 en concepto de canons, concepcións e autorizacións 2.880.000 euros. Este apartado é o segundo que máis ingresos correntes proporciona a esta entidade anualmente, depois da taxa X4 por desembarco de pesca fresca, e aporta un 16,9 ao total dos ingresos de gestión ordinaria de Portos de Galicia nese ano. Aínda que Portos non descompón cal é a cifra exacta correspondente ás concepcións e cal é as autorizacións, o certo é que os concellos veñen abonándolle cantidades moi importantes pola utilización do dominio público portuario. Ademais das elevadas cuantías, os concellos tamén soportan a nefasta xestión de portos en canto ao seu cobro. E así, decentemente, coñecemos que veñen de requerirlles as cantidades correspondentes aos 2 últimos anos pola utilización do espazo portuario que, segundo Portos, sufriron un retraso por mor da falta de persoal, un argumento que entendemos totalmente injustificable. Todas as administracións, Portos de Galicia tamén, teñen mecanismos abondo para a contratación de personal e, polo tanto, para non actuar en detrimento e causar presuicios aos magistrados. Neste caso, os concellos, en outras ocasións, como se ten ocorrido, aos profesionais. E non só é o retraso e a acumulación de dúas sonoridades, tamén erros non menores nas liquidacións, que requiren de explicación e de maior calidade e transparencia nas mesmas. O BNG ven insistindo no máis que evidente e fan recaudador da Lei de Portos de Galiza, as tarifas abusivas que se cobran por a realización de actividades en terreo público portuario, que na maioría dos casos correspóndese con espazos integrados na trama urbana dos concellos, e onde son estes os que se encargan da súa limpieza e mantemento durante todo o ano. As múltiples actividades inseridas na dinámica social local, como festas, eventos deportivos ou mercados, deben pagar unhas taxas excesivas para poder levarse a cabo. A imensa maioría realízanse en espazos urbanos, que, mal estar en baixa titularidade de Portos, nada teñen que ver coa actividade portuaria, nin Portos contribuyen nada ao seu mantemento máis básico. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Rianxo presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción, propoñendo a adopción de seguintes acordos. Solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza, en primeiro punto,
Non aplicación dos artigos 59, 60, 61, 62, 63 e 64 da Lei 6/2017 do 12 de decembro de Portos de Galiza. As autorizacións para instalacións de lecer e similares propostas polas entidades locais e entidades sin ánimo de lucro, de xeito que queden exentas do pago de taxas pola realización de actividades do dominio público portuario. Segundo, flexibilización do pago das dúas últimas anualidades pola utilización do dominio público portuario por parte dos concellos. E terceiro, pôr en marcha todos os mecanismos necesarios para que a acumulación dos cobros das taxas e canon por parte do Porto de Galicia non volva a ocorrer e se eviten os perxuicios que se están a causar. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Con respecto a esta moción, nos hemos axeitado o reclamarlle o que o pago a portos por organizar festas ou por unha serie de actividades non debería recaer nas arcas municipais. É unha actividade da que se benefician os veciños. Tamén é certo que certas actividades que Portos fai tamén implica da colaboración do Concello. Eu creo que se debe establecer un vínculo, un acordo para eximir por lo menos aos concellos que ademais fan uso, os concellos da costa que viven do Porto, e o Porto vive tamén do Concello. É unha relación aí que se dá e que ten que ser fructífera para todos, e non pode xerar un coste un lastre para os concellos que fan uso dos portos. Creo que é pertinente que se traslade isto a Xunta e intentar, por parte dos concellos, intentar chegar a un pacto con portos para que estes cuotas, estes canos sean os mínimos posibles, podendo ser que non existan estes canos. Vemos favorable este punto. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, alcalde. Boas tardes a todos e a todas as presentes e a veciñanza que nos ve nas súas casas. No que respecta á moción que plantexa o BNG, estamos totalmente de acordo na proposta. Debemos de intentar insistir en todo o que xa se debateu no pleno con respecto a estes aspectos relacionados con portos, sobre o deslinde dos terreos que non son de uso portuario e que en parte xa solentaría parte do que aquí se está propoñendo. Debemos de insistir tamén que en esa revisión de tarifas se teña en conta a eliminación dos cobros que a día de hoxe repercuten nos mariñeiros e mariñeiras que teñen a súa actividade no espacio de portos e que deben de pagar unha porcentaxe por a actividade que desenvolven. Solicitamos tamén que se incluya na moción que, como unha emenda, retirar a tarifa X4 aos mariñeiros e mariñeiras, que é unha tasa de portos de Portos de Galicia que cobra pola venta de peixe. Eliminar de igual forma as tarifas ás actividades que nada teñen que ver coa actividade mariñeira, máxime aquí en Rianxo, cando a fachada litoral hai unha serie de establecementos e mesmo actividades que organiza o Concello que teñen que facer un pago a esta entidade. Por lo tanto, nós entendemos que é unha posición favorable, insistimos en que se deslinde afectaría de forma positiva a todo o que estamos expoñendo e incluir as enmendas que estamos propoñendo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Moitas gracias e boas tardes a todos. As vilas mariñeiras pequenas e tradicionais como a nosa teñen o terreo portuario moi integrado, como ben di o voceiro do grupo do BNG, na vida diaria do pobo e dos seus habitantes. Tanto é así que moitas dos festexos e as actividades desempeñanse en ditos terreos. E é certo que o pago desas taxas recollidas na Lei de Portos inciden desfavorablemente en moitas desas asociacións e grupos que teñen a ben organizar as actividades. Cabe tamén mencionar que as actividades deportivas sen ánimo de lucro que teñen establecidas as súas sedes de entrenamento nos terreos de portos pagan unhas taxas de concesión moi altas, como se de empresas se tratara. Por todo isto, o grupo de Rianxo en Común vai votar a favor da proposta. Moi ben, moitas grazas. Había a proposta de incluir unha emenda na moción. Como xa teño dito, este voceiro
sempre que a proposta se emenden sempre para mellorar a moción, nunca se vai opor. O que lle pido que non pase como da última vez é que se lle pida a emenda a quen ten que pedir, non a min. Para facer con respecto á emenda que quere facer o SOE con respecto á tarifa X4 da venta de peixe, eso é unha actividade económica que conleva lucro, entonces eximirlle do pago unha cousa é, eu estaría de acordo na proposta do BNG con accións que non conlevan negocio nin actividade lucrativa, pero bueno, nesta en concreto nesta non estamos de acordo. En todo caso, se o voceiro acepta a emenda, votamos disposto do xunto como quede formulada, para que conste pode darlle lectura aos acordos, incluindo a proposta do Partido Socialista. Si quero leo ou la emito por email Le ahora para que quede tamén acta. Que Portos elimine o cobro aos marineiros que teñan asociado os bancos de Portos que deben pagar unha porcentaxe do seu beneficio, retirar tamén a tarifa X4 aos marineiros ou mineiras, tasa de Portos de Galicia, cobro por a venta de peixe, eliminar o cobro das tarifas ás actividades que las teñen que ver coa actividade portuaria. Bueno, moitas grazas. Pasamos ahora á votación, que se vota tal cual estaba originalmente, incluindo esta emenda que formulou o Partido Socialista, segundo aceptado polo BNG. Pasamos entón á votación da proposta. Votos a favor da proposta. Partido Socialista, Reunxo Común e BNG. Abstencións, as do Partido Popular. Antes de pasar ao turno de rogos e preguntas, informou o voceiro do Partido Socialista de intención de formular no pleno unha moción de urxencia, tendo en conta que non foi remitida canda a documentación do pleno, prégolle que a presente moi brevemente para que despois tamén os grupos se poidan pronunciar. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Bueno, o resumen xa na expositivo xa o fixo o alcalde con respecto ao procedimento da presentación. Fixemos unha entrega ante aos voceiros e por email lle remetemos a corporación para que tuveran o coñecemento da mesma e o que se trata é de non esperar ao seguinte pleno de xullo como tiñamos pensado, porque bueno, hai unha serie de situacións que se poden anticipar e ganaríamos 30 días con respecto a algunhas das medidas que se poidan adoptar. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG se quere intervir alguén ou pasamos directamente a votar a urxencia. Bueno, sí que quero dicir que o posicionamento da presidencia e máis do grupo de goberno é a que xa conocen, supoño, que nunha anterior ocasión xa votamos contra a urxencia e neste caso volveremoslo a facer porque entendemos que houve un acordo implícito, cando menos, entre os grupos desta corporación á hora de presentar as mocións. Os grupos, todos os grupos veñen cumprindo con ese acordo e, ademais, ainda entendendo que hai certas cuestións que está claro que se poderían traballar con máis tempo. Son cuestións que eu creo que ao pleno de xullo no pleno de xullo poderemos abordar con total tranquilidade e, ademais, estou convencido de que para entón, polo menos co respaldo do noso grupo contará a proposta sin ningún impedimento. Pasamos a votar, por tanto, a inclusión. Solo a matizar un pouquinho, porque máis alá do acordo que teñamos, o dereito que temos, creo que é facer este procedimento de presentala por urxencia e a votación evidentemente é libre. O que non podemos é xustificala como un único punto de que facemos referencia a un acordo. Os partidos temos a liberdade de poder presentar ao pleno por urxencia calquera situación que entendamos que así o é. Nós, por os motivos que foran, o así o decidimos e evidentemente respetamos. O único é matizar que non é o amparo dun acordo que estamos vulnerando, sino que é o dereito que temos de presentar por urxencia unha moción e que hoxe non se vai a debatir. Vale?
eu defendía a posición do grupo por suposto que ten o dereito a formular as mocións de urxencia en calquera grupo, en calquera pleno. Bueno, eso, pasamos a votar a inclusión na orden do día. Votos a favor da inclusión, Partido Socialista. Votos en contra da inclusión, Alianza en Común, Partido Popular e BNG. Pasamos agora ao turno de rogos e preguntas. Ten a palabra o voceiro do BNG. Gustaría non saber que fixeron unha valoración da marcha das obras do Pazo do Martelo, porque estas teñen que estar rematadas en setembro e consideramos, baixo o noso punto de vista, que van a un ritmo bastante lento. Queríamos saber a súa opinión, se vai haber un problema ou imos chegar a tempo, ou como ve o grupo do goberno. A Brigada Municipal Antiincendios, sabemos que se prorrogou a subvención que da Xunta recibida. A nosa pregunta é cando comezarán a traballar. Quintáns, saneamento de Quintáns, se vai por a terceira prórroga. O día 30 de xuño deste mes acaba esta prórroga concedida. En caso de non ser así, hai algunha medida para concluir esta obra? Regulamento do uso das vivendas dos mestres. Se existía un borrador do goberno anterior, ese é un dos puntos que hai que facer para darlle salida a estas vivendas, a parte do mobiliario que quedou deserto a licitación. Vemos que volvemos a licitar de outra forma, pero bueno, pero queremos saber se o borrador están traballando nel, que é o que pasa. Pexón. Houve un avance no Pexón. Ordes, o Concello de Ordes, levou nas mesmas datas e da mesma forma o Pexón e o que Rianxo. En este momento xa está en activo. En Ordes xa está funcionando. Sabemos algo, é un avance. Se dentro do BNG temos que facer unha xestión, non estamos dispostos a facela, porque, é dicir, Ordenes, ao mesmo tempo, están activos xa. Tense dirixido a Costas pola moción que presentáramos dos candís de Tanxil? Tuveron resposta xa da candís de Tanxil, mas a zona que deixáramos. Tuvemos queixas de familias con nenos de Santa Lucía por invasión de maleza no parque e arredores. Tamén tuvemos queixa de peregrinos no camiño de orixen, por exemplo, da zona de Tanxil hacia Tronco, mesmo na aldea Maldita. En Isorna limpiaron a comunidade de montes de Isorna, pero queixanse de que están nestas zonas sin limpar. Tamén decimos queixas de usuarios do sendeiro dende o Teo Alaxe, por exemplo, está tamén en mal estado. Contador marrón. Cando teñen pensado poñer unha autorización? Aula de maiores de 55 anos. Co grupo do BNG existían aulas de canto, de música, plástica, artes, instrumental, teatro e informática. Agora que están preparando para comenzar o curso, teñen pensado, dende o goberno, continuar ou facerse cargo de unha destas actividades? Patrimonio. Esta é unha área que me doe porque foi leveina. Durante este ano de patrimonio pouco nada soupemos. Preguntei en dúas ocasións por a limpeza das estacións de petros, de petroglifos. Dixo o señor presidente da corporación que faríase máis para adiante. Estamos no mes de xuño. Non se fixo, baixo o meu punto de vista, non se potenciou todos os valores que temos en Rianxo, que son moitos, en canto a patrimonio, tanto Mámoas, Petros, Castelo da Lúa. Hai un roteiro agora para o Castelo da Lúa, xa o sei, son consciente, pero non se está, baixo o meu punto de vista, non se está activando algo que para nós é importante, o noso patrimonio. Esa che digo, en
debía facerse as limpiezas que estaban programadas e que tiñamos o acordo ca Xunta, como estaba programado. Tampouco sabemos se a cruz que estaba en Isorna, que caera, se sigue estando na casa da señora ou se xa está en instalación municipais. E cando se vai a poder instalar de novo no seu sitio original. Tamén queríamos saber cal é a opinión súa do grupo do goberno sobre a suspensión da proba deportiva do Rally de Ribeira. Esta foi unha proba que no seu día foi apoiada dende a Mancomunidade por os 4 concellos. Unha proba que, aparte de mover cantidade de xareiros desta actividade deportiva, traía moita xente a Rianxo. Temos constancia de que parece ser que foi dous concellos que non apoiaron esta proba. Queríamos saber cal é a idea que ten o grupo do goberno sobre esta proba. Gostaría tamén que nos informase das xestións realizadas pola Deputación para a instalación da residencia en Rianxo. Tamén temos queixas de usuarios, estas queixas xa fixen varias recocións da Casa da República. Casa da República, o mantemento, grifos que non funcionan, limpieza, hai cantidad de características que están en mal uso. E por último, Rianxo, o Concello de Rianxo, foi sempre punteiro e abanderado en canto ao Día do Orgullo, en canto ao 25N. Sinto dicir que síntome defraudado. Nesta ocasión síntome defraudado. Está ben como carne xosea para de todos colgar a bandeirola, pero voto de menos hoxe neste pleno un discurso, por exemplo, institucional, como se facía outros anos. Voto de menos actos ao redor deste día, así como pasou no 25N. Xa digo, está ben que nos chamaran xa a las 4 da tarde, que nos mandaron mensaje para que colocáramos todos a bandeira e mañá salí na foto. Vale. Unha foto sala moi mal, non eso, pero penso que debemos ir seguindo bandeira como éramos hasta ahora, tanto no 25N, como no 8M, como o Día do Orgullo. É dicir, voto de menos, vou repetir, un discurso institucional neste pleno que é o que representa a todos os veciños e a veciñanza, e actos ao redor desta data. Nada máis. Ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, vamos a empezar cas preguntas. Sí, é certo que quero recalcar que desde que formamos parte aquí desta corporación, este punto de preguntas e de rogos, pues bueno, por parte da alcaldía pasou así un pouco así de maneira superficial, e volvemos a retomar preguntas que xa se formularon no seu día, e bueno, que non temos contestación nin se fixeron actuacións. Quería saber para cando se vai a cambiar o cristal roto que está aí no Xuntamento. Xa van, por lo menos, 6 meses ou 7 meses que se levan dicindo de que hai un cristal roto que dá cara ao campo de arriba, que hai nenos que lle poden tocar ca man, que se poden lastimar. Despois, cando pase algo, botaremos as mans á cabeza. O sea, eu penso que eso, ainda que non teñamos un orzamento, penso que eso non vai supoñer un gasto importante para as arcas municipais. E con isto reitero que, bueno, as preguntas que estamos trasladando aquí, bueno, que nos paramos a plantexalas, vemos que non teñen unha resposta axeitada por parte desta corporación. Entón, pediría
como rogo que, bueno, que se atenderan un pouquiño estas demandas. Se non se poden facer, pois indíquenos e díganos, pois mira, non se pode facer, pois vale, aí xa quedamos contentos, pero que se pase así pola torera, que non se faga caso das queixas reiteradas, pois un pouco tamén fastidia. Quería preguntar si contaremos con servicio de socorristas este verán de 2024. Volvemos a reiterar o informe da balaustrada do campo, se se fixo, se non se fixo, se está en perfecto estado, se hai que subsanar algo. Queremos saber como está. Non quixera que pasara nada. Despois pediremos explicacións. Para cando outra vez volvemos a tratar o tema dos parkings que temos aquí no Concello de Rianxo, os parkings soterrados, tanto o parking de Taragoña como o parking da Praza da Virxen de Guadalupe, pois o seu estado é lamentable. Entonces quería saber se se vai facer algo, se hai un plan previsto de actuación, bueno, a ver que pensado teñen facer. Volvemos a preguntar, en este caso, polo espello do cruce de Tanxil, que non se ve apenas os coches que veñen da parte de Fincheira, e, bueno, isto é extensible a outros serie de cruces que hai no Concello de difícil visibilidade, que, bueno, que sería interesante volver a revisalos e volver a facer unha dotación de espellos para este feito. Con respecto ao cruce de Tanxil, se hai plan ou previsto ou proxecto de facer algo nese cruce, de intentar urbanizar algo esa zona e dotala dun cruce axeitado, non sei, unha rotonda, ou non sei, mirar algún tipo de solucións alternativas ao espello. Tamén quería saber cando se activarán as fontes do Parque de Galicia, polo que se nos trasladara en conversas previas. Hai pensado facer un arranxo da parte das verticais das fontes. Quería saber como está eso e cando se vai a activar. O verán está aí, xa non só para os turistas, sino para os de Rianxo. Os de Rianxo tamén temos ganas de velas a funcionar e disfrutar desa contorna que está un pouco abandonada. Esa máis o parque. Como a robos, un robo inmediato, é unha premura que temos aquí no Concello, é facer unha limpieza dos contenedores de basura. Constanos varias queixas dos veciños respecto aos cheiros insoportables que emanan, e máis agrave agora no verán, que as altas temperaturas. Suerte que hasta agora non houbo verán, pero, bueno, prevese que co aumento das temperaturas, pues, bueno, os olores van a ir en aumento. Quería tamén saber se os contenedores da Ribeira se van a reubicar, se están xa na ubicación definitiva, como vai quedar eso. E con respecto a isto, para cando se vai lanzar a implantación do contenedor de orgánicos? Outro rogo que temos en xeral na franxa marítima daqui do Concello de Rianxo, no Paseo da Ribeira, unha rogaría que se adecentaran os ornamentos metálicos que están oxidados, que un xa caeu e que foi sustituído por un ornamento de plástico para tapar uns cuadros eléctricos. Entre os xardíns da Ribeira volvemos a insistir, xa van varios meses no mismo, o tellado está sujeto con mordazas, esa estrutura está oxidada. Si hai riesgo de caídas de algún tipo, bueno, retirala ou solucionala, non pode estar cas mordazas de forma definitiva. Outro rogo é de intentar adecentar as farolas e a iluminación que hai no casco urbano de Rianxo. Vímoslo constatando en varios plenos e vimos reiterando
esta mesma cuestión. En Rianxo vese moi mal cando é de noite. Apenas hai luz. Entón, rogaría que se leve a cabo un plan específico para a correcta iluminación das vías de Rianxo. Despois, outro rogo sería o de falar con Portos de Galicia para os puntos de amarre dos barcos da sexta lista, intentar chegar a un acordo para ver se se pode implantar de algún xeito e darlle solución a estas embarcacións. Por último, enrogaría un plan para reparar os lavadoiros, fontes e cauces empedrados dos que temos no Concello. Supoño que estarán inventariados, e se están inventariados totalmente, facer un plan de saneamento e limpeza das contornas dos mesmos. Moitas gracias. Moitas grazas. Teño que entender tamén que con esta relación de preguntas e arrojos é comprensible que algunha se escape, non? Pero, bueno, intentarei a continuación, se recollen todos, dar resposta. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Facía vostede antes alusión a un acordo que mantivemos na Xunta de Portavoces, e nese acordo tamén creo recordar na que o alcalde se comprometía a responder as preguntas por turno. Creo que é o segundo pleno consecutivo onde se... Erra. Nese acordo, nesa reunión, falábase de presentar as preguntas por escrito para o pleno a un máximo de 5. Se vou contestar a 20 ou a 30, permítame facelo como a presidencia determina. Pero ese pleno non se chegou a acordo ningún. Quedou en falarse no seguinte pleno. Non se chegou a acordo ningún. Ou eu intentei mal. Por eso estamos facendo a veces algo que non é viable. Pero, bueno, falaremos máis tarde. Creo que se algún dos grupos insisteu e insistirá en regular o funcionamento do pleno, creo que fomos nós desde un principio insistindo en que se desenvolvera o ROM, en intentar redactar o máis áxil posible un acordo escrito para delimitar e establecer un marco que nos regule o funcionamento dos rogos e preguntas e das mocións. E, mentras tanto, teremos que facer ese acordo que de palabra tuvemos na Xunta de Portavoces. Volvemos a estar na mesma situación que estuvemos hai 6 meses, onde seguimos sin resposta ás preguntas que se lle formulou no pleno anterior, e creo que por, non sei se octavo, noveno, décimo pleno consecutivo, non temos esa resposta. Con respecto a este pleno, de que algunha das cuestións se foron falando, queremos facer especial mención no que nos consideramos que debemos de informar a veciñanza. Preocúpanos especialmente a obra de Quintáns. Xa o manifestamos en diversas ocasións, unha obra que leva en proceso 1 ano e 3 meses aproximadamente. Como xa apuntaba o voceiro do BNG, está autorizada unha terceira prórroga que finaliza o 30 de xuño. Nos xenera incertidumbre de como se vai a facer a finalización desa obra, en que lle vai afectar aos veciños que non se cumplan eses prazos, porque sabemos que non se van a cumprir, porque non se vai a finalizar. Cal é a perspectiva que ten o Concello ao respecto de como solucionar ese problema, e aparte como vai abordar o Concello de Rianxo a solución aos 6 veciños que están por outro lado da carretera en Isorna, para darlle solución tamén no abastecemento e saneamento. Por todo isto manifestado, a pregunta é: mostramos preocupación dos veciños e veciñas de Quintáns, como vai proceder o Concello de Rianxo para subsanar esta situación en Quintáns? A seguinte pregunta é: gustaríanos plantexar unha cuestión relativa á planificación turística do noso municipio, especificamente en relación ás persoas que contrataron no verán. Na relación que mandaron de documentación para o pleno aparecía a contratación dunha persoa para
para darlle apoio ao servicio de turismo, e aparecía redactado unha serie de funcións que entendemos, canto menos, que non debía ter unha persoa a responsabilidade de promover o turismo durante 2 meses en Rianxo, cando entendemos que tiña que haber unha planificación previa. E vemos que vai añadido a elaboración de roteiros por o noso Concello, igual que se fixaron outros anos. E nos chama a atención que as horas nas que se van a facer esos roteiros, creo que son os mércores, uns deles son os mércores ás 10:30 da mañán. Entón, a pregunta é, hai algún dato que lle invite a facer e a pensar que esa hora e os mércores ás 10:30 da mañán, entendo que por coincidencia con o mercado, vai a promover máis afluencia? Ten pensado o Concello de Rianxo valorar e incrementar ese servicio en caso de que haxa demanda? Que pasa co roteiro dos petroglifos? Que pasa co roteiro do río Té? Que está a pasar co camiño a orixe? E nos facemos referencia a que está a pasar non porque desapareceron ou os borraron do mapa, é porque a erva os invade hasta o punto de que xa non é só a imaxe que transmite, sino que dá a sensación de que hai unha sensación de deixadez e abandono con respecto ao cuidado deses espacios, e só nos preocupa a súa limpeza en momentos determinados. Tendo en conta a importancia do turismo para a economía local e a promoción do noso patrimonio cultural, gustaríanos saber se vostedes teñen algunha previsión ou plans para optimizar a organización deses roteiros. Consideran posible ampliar a oferta da planificación turística e diversificar os horarios para mellor atención ás necesidades dos novos visitantes? Vaise abrir o Pazo de Rianxiño para visitas turísticas? Como ten pensado solventar a nivel turístico a ausencia da goleta este ano en Rianxo? Comentábamos no pleno anterior a necesidade de regular as bombas de Palenque. E comentaba vostede de que non era responsabilidade do Concello, de que non era o Concello que organizaba, que, deron ustedes unha serie de disculpas ao respecto, pero que resulta que se volvemos a analizar a documentación, os decretos, o libro de decretos número 5 que mandaron vostedes para este pleno, vemos que o Concello de Rianxo autoriza a execución dese tipo de accións, e en todas as solicitudes non aparece un horario reflexado, senón que pon todo o día. O que se lle exixe e o que lle exiximos con anterioridade, e o faremos no futuro de seguro, é que se regule. Seguramente xa haxa unha ordenanza e hai unha normativa que poña clara de como hai que proceder, pero o Concello de Rianxo ten que marcar unha serie de directrices para ser un concello exemplo no ámbito inclusivo. Creo que a concienciación desta agrupación é máxima nese ámbito, así o vimos remarcando durante todo o tempo que levamos aquí no pleno, e entendemos que insistiremos hasta que o Concello entenda que sí que é o Concello responsable de tomar decisións para que eso non pase. Quixéramos formular unha pregunta en relación coa recente decisión tomada pola Xunta de Goberno Local, na que tamén participa o voceiro do Partido Popular, sobre o incremento de custos dos campamentos de verán para os veciños e para as veciñas de Rianxo. Podería explicarnos cales foron as razóns e criterios que levaron a aprobar esta subida de precios? Consideramos que esta decisión afecta directamente ás familias do noso municipio, especialmente nunha época do ano en que moitas dependen destes servicios para a conciliación familiar e laboral. Por exemplo, un neno ou unha nena agora paga 120 euros por todo o verán, con 2 semanas máis que o proceso que había anterior, co campamento que ofertaba o goberno anterior, e vostedes cobran 120 euros cando antes se pagaba 80. Antes unha familia pagaba 15 euros polo plan Madruga e vostedes agora cobran 30 euros polo plan Madruga. Ademais, gustaríanos saber se se contemplaron alternativas ou medidas para mitigar o impacto económico sobre as familias, bonificacións, descontos, etc. E se tiveron en conta as familias en situación de vulnerabilidade. Outra pregunta, e creo que non sei se por cantos plenos consecutivos levamos. Insistimos no plan de viais. O papel soporta
todo o que poidamos. Todo o que poñas soporta o papel. O que rogamos é que se cumpla. Si vostedes están informando aos veciños de que hai un plan de limpeza, que hai un plan de vieiros, o que teñen que facer é garantizar que se cumpla. Senón, o que están poñendo é unha foto, unha exposición en Facebook na que queda ben, bonito, enmarcado, pero non é a realidade. Nos, o que vemos é que falta traballo, falta implicación. Nos expuxemos propostas, creo que no primeiro, no segundo pleno, sobre como se podía elaborar este tipo de situacións, e non temos resposta ao respecto. Co cual, elaboren un plan de viais que vaya acorde ca situación real do noso Concello. Orzamento 2024 foi publicado no Boletín Oficial da Provincia. Informouselles á veciñanza de como debe facer a súa revisión, donde pode facer a revisión do orzamento, como debe facer alegacións en caso de que algún veciño ou veciña quixera facelo. Como se vai facer o servicio de socorrismo? En que praias se vai a dispoñer de socorrista? Que número de socorristas están contratados? E, basicamente, a duración que vamos a ter no servicio que vostedes contrataron e con que modelo de xestión o fixeron. Pregunta: como é posible cambiar un parque enteiro, como é o caso do Parque Galicia, e non somos capaces a quitar un cono dun parque? Temos un cono que xa parece que é un elemento de xogo máis no parque, hasta creo que en algún caso xogan ao fútbol con el, co riesgo que supón que ese elemento que intenta tapar pois queda ao descoberto. Por favor, sean dilixentes nas actuacións e o resolvan. Creo que non é algo costoso, senón simplemente a voluntade de solucionar un mínimo problema para a veciñanza de Rianxo. E denota que debemos de exixirlle traballo. Debemos exixirlle traballo. Con respecto aos rogos, tivemos a oportunidade seguramente de solicitar algunha subvención, como foi o caso de que vostedes destinaron ás 13 cruces, e nós xa manifestamos que era interesante aplicar ou destinar esa subvención a Punta Fincheira. É un sitio emblemático e reflexa exactamente o que manifestamos antes respecto aos roteiros. Falta de traballo, falta de limpeza, falta de planificación, e a xente de Rianxo pasea por ali todos os días, non só no verán. Vostedes decían que iban a intentar escapar das limpezas polas festas, e vemos que vostedes non escapan desa situación. O que fan é escapar simplemente da limpeza en general. Rogamos que teñen en conta esa situación, por favor, e atendan ao noso Concello durante todo o ano, porque os veciños e veciñas de Rianxo pagan os seus impostos para poder disfrutar do seu Concello. Segundo rogo: cumplan vostedes coas aldeas, cumplan vostedes co que puxeron no seu plan de goberno. Coiden os accesos ás aldeas, coiden os carteles de acceso ás aldeas, coiden os espellos nos cruces críticos das aldeas, limpen as pistas das aldeas, respeten o plan de vieiros das aldeas. Cando vostedes foron limpar a Isorna, creo que se olvidaron da Casa da República. Creo que sí, porque estaba no plan, mas fomos facer a revisión o viernes, fomos facer a revisión de como se fixo a limpeza, e a Casa da República no último día que estaba planificado, por eso o podemos decir con criterio, ese día estaba sin limpar a Casa da República. Marquesina de Meiquiz, os veciños casi aproveitan, creo que o San Juan, para retirala. Fagan vostedes a revisión das marquesinas que teñen que cambiar. Vostedes, cando empezaron o goberno, fixeron, a primeira actuación que fixeron foi cambiar a marquesina de Ourille. Bueno, pois sigan facendo ese traballo. Nós encantados de que se faga, encantados de que canto máis fagan vostedes, mellor para nós, mellor van a estar os veciños e veciñas de Rianxo. O noso traballo é exigirlle que o fagan. Cumplan vostedes cos veciños e veciñas de Rianxo. Nós encantadísimos de facelo e de apoialo, pero fágano.
informen aos veciños e veciñas do estado actual do abastecemento e saneamento no noso concello. Insistimos xa a semana pasada que os veciños e veciñas de Burata seguían nunha situación complicada, imos entrar no verán e esa situación se vai agravar un poquinho máis. Fagan vostedes un plan, creo que sea xenérico e que abarque toda a legislatura para poder planificar e informar aos veciños de cando se vai a cumplir con esa proposta de saneamento e abastecemento e dediquen os esforzos necesarios a solventar aqueles puntos que son favorables de facelo con pouca inversión. Por exemplo, a Devesa en Asados. Os veciños e veciñas da Devesa reclaman, igual que os outros moitos veciños que están sin abastecemento e saneamento, que se cumpla canto antes e que se lle leve o abastecemento. Están esperando por a agua do río Ulla. Cumplan vostedes con eles. Último punto. Volvemos a insistir, coiden o institucionalismo. O que hoxe vimos aquí é un reflexo do que vimos percibindo ao longo da legislatura. No orzamento 2024, vostedes teñen unha partida destinada sobre 14.000 euros a actos protocolarios. Entendo que se vostedes teñen unha partida destinada a actos protocolarios, señal de que os planifican. Señal de que se hai un acto en Rianxo, como foi o outro día, nunha exposición relacionada co ámbito do mar, vostedes teñan a capacidade de invitar, por menos, a cofradía de pescadores, a mulleres salgadas, a todo ese ámbito que rodea o sector mariñeiro. Éramos 5 persoas. 5 persoas. Vostedes están aplicando un sistema de paso, de trámite, de pasar por encima das cousas. Percibímolo o Día das Letras Galegas, percibímolo hoxe como un día que tiña que haber un acto institucional para defender o movimento LGTBI e non hai. Pasan vostedes con un sistema de trámite e iso que denota é falta de traballo, é falta de capacidade de traballar. Coiden vostedes os actos. Vímolo outro día exactamente igual, en todos e cada un dos actos nos encontramos nunha situación casi que de incertidumbre. Celebrouse unha carreira en Rianxo con saída e chegada. Creo que sería honorable que o alcalde de Rianxo, tendo saída e chegada en Rianxo, mandara unha invitación á corporación. Sería honorable. Nos faríamolo, de seguro, Nos faríamolo. Moitas gracias. Si pedimos cumprir, hai que cumprir, non? É un tema dunhas facturas que penso que se estuda económico do Concello é importante para que revisen sobre non é nada nos decretos que nos mandastes aparece para que revisen, porque estou seguro, desde aquí sempre confiamos na intervención, pero, por exemplo, aparece o censor do Museo do Mar, mantemento, mes de decembro 431 euros, mes de xaneiro 457 e mes de febreiro 457, é dicir, mantemento 3 meses distintos, pasan, ten que ter unha explicación. Igual que no lumeado das escolas das antigas de Asados, aparece no mes de decembro, novembro e decembro, 5 recibos distintos, con distintas cantidades. Tamén é para que revisen que expliquen de outra maneira, por exemplo, porque aparece charla coloquia dun señor 1.000 euros. Eu son consciente de que ese señor non correu 1.000 euros para a charla. Seguro que ten que haber algo máis que ao redor deso, entonces que especifiquen no que nos mandan. Igual que tamén lle pediría, e con este remato, que deixen xa de mandarnos por episodios o que se gastou na cabalgata, que nos fagan un resumen de todo o que se gastou na cabalgata, porque desta vez chegounos un grupo de Portugal 6.000 euros, outro grupo 4.200 euros, é dicir, estamos chegando mes a mes por episodios, que nos manden, se pode ser, o que se gastou na cabalgata, nada máis, eso que revisen eses datos. O que se mandan son as facturas aprobadas. As facturas apróbanse en función de cando entran tamén. E hai xente que se presenta agora non se pode mandar aí 3 meses.
ou cando se aproba a proposta de gasto, este tipo de cousas. Pódese, se se solicita o gasto da cabalgata, remíteselle sin problema. O que se manda non é a título informativo do gasto desas cuestións, é a relación de facturas aprobadas. Eso non só depende de nós, depende de cando entran as facturas, cando se autorizan as propostas de gasto, cando se efectúa o pago, etc. Entón, por eso poden aparecer cousas máis tarde ou moito máis tarde que outras, sendo relativas ao mesmo evento. Algunha das cousas que comenta do que teñen que ver con instalacións eléctricas e demais, eso ten que ver cos cambios que houve nas potencias contratadas durante varios meses a finais do ano pasado. Eu creo que incluso aquí no pleno algún grupo preguntou sobre falta de luz en distintas instalacións municipales, non sei se na Atalaya, na escola da Bacariza Seguro ou en algunhas zonas destas, daquela justificábamolo en que había un problema coas potencias contratadas, había un trámite, os cambios oportunos con coa distribuidora, etc. Eses cambios son os que as facturas esas, ese tipo de cambios teñen que ver cos cambios de potencia que se efectuaron en todos eses momentos. Entendo que faltará algunha por entrar, porque houve máis casos, non só da Atalaya. Por seguir co grupo, empezabas aí falando das obras do Paso do Martelo. Eu só podo dicir o que veño dicindo, que é o que trasladan os técnicos, os técnicos responsables da obra. O que trasladan é que as obras van en tempo, que se están desenvolvendo de acordo co calendario previsto, e que non hai ningún risco que aventurar a respecto da preocupación que evidentemente todos podemos compartir, non? Ainda recentemente efectuouse unha visita ás obras coa subdelegada do goberno, que quixo conocer o estado das mismas e demais. Fixose esa visita acompañados pola directora de obra, que fixo unha explicación do que se fixera, do que restaba por facer, e tamén desta cuestión das previsións que podría haber en relación ao prazo de execución. Non nos trasladaron ninguna preocupación, e os contactos recurrentes, que como non pode ser de outra maneira, o grupo de goberno mantén cos técnicos responsables, que a directora de obra, por suposto, pero tamén cos responsables da empresa, son que todo se está desenvolvendo segundo o previsto, e se houbera algunha incidencia ou algún asunto que nos alertara de que podría haber un risco por non cumprir os prazos que eso podría supoñer, trasladaría eu tamén sin ningún problema, e estou convencido de que tería algunha xustificación, pero de momento non lo trasladaron, senón que nos trasladan sempre que preguntamos tranquilidade nese sentido, non? Preguntaba tamén pola brigada antiincendios. Prevese que comece a vindeira semana, o día 1 de xullo é o luns, entón prevese que durante esa semana empecen. Están definidas as áreas de actuación, que son as mesmas que o ano pasado e que veñen sendo as mesmas tamén durante os últimos anos, fundamentalmente, e entón para a vindeira semana empezarán. Preguntaban varios grupos polo que ten que ver co saneamento de Quintáns. O saneamento de Quintáns ven sendo unha obra tremendamente complexa, está sendo unha obra tremendamente complexa, xa se prevía que fora, por distintos motivos, fundamentalmente que tiñan que ver co estreito dos viais en algún punto, coa proximidade aos viais de construcións de escasa entidade, pero débiles en moitos casos. Falo de cubertos, muros de pedra seca, etc. E prevíase que tamén a dureza do terreo tamén poidera xogar en contra do avance das obras, non? Isto último foi, sin dúda, moito máis incluso do esperado, o cal incluso levou a empresa a buscar alternativas ás planteadas inicialmente, non? Optouse por facer un topo en algún dos casos, empregouse en outros puntos outras alternativas ao picador para tratar de avanzar, pero ainda con todo, o ritmo de
o ritmo de execución da obra está sendo lento, e boa mostra deso son as prórrogas que se concederon e as que se facía referencia. O que trasladan tamén dende a empresa, como se poden imaginar, estamos encima da cuestión e tamén temos interés en que a obra remate o máis axiña posible. O que trasladan é que á volta dun mes a obra estará rematada como moi tarde. Veremos como resolver o que poida estar fora de prazo de execución, e tamén se temos que tomar as medidas oportunas polo retraso ocasionado, pois tamén se tomarán. A empresa está ao tanto de todo. O interés que temos fundamental é que acaben dunha vez, para darlle servicio aos veciños e para, ademais, acabar co perxuízo que en moitos casos se está dando. Pódense imaginar se é difícil avanzar, o que pode supoñer para unha familia, para unha persoa calquera, ter un picador ao lado da casa un mes ou un mes e pico, como foi o caso, non? Somos sensibles con esas situacións, intentamos ofertar todo tipo de solucións, incluso nalgúns destes casos que lle comento, se variou o horario de traballo da empresa para, cando menos, non perxudicar en algún caso o descanso de algunha persoa, de algún veciño, ou facilitar que en algún momento en concreto de convivencia con persoas maiores ou con menores, a convivencia fora máis axeitada e non ter ese picador ao lado. Buscouse esas alternativas, tamén con boa disposición sempre da empresa, pero non cabe duda que as obras están indo moito máis lentas do que desexábamos. O que vamos esperar é que nestas próximas semanas rematen por fin, se proceda a pavimentación do núcleo, e todos podamos xa darlle carpetazo a esa actuación. Recordo que tamén se preguntaba, non recordo cal dos grupos preguntaba, non só por esta actuación, sino polas vivendas que quedan do outro lado da estrada. Prevese tamén que unha vez que rematen as obras en Quintáns se faga ese traballo. Foi unha previsión que se fixo xa ao comezo das obras, falouse cos veciños dese outro lado da estrada. As conexións están cruzadas xa hai tempo que se deixaron cruzadas, pero ningún dos veciños do outro lado da estrada se conectou hasta a fecha por distintos motivos que tampouco non vale a pena abordar. Veuse con eles esas posibilidades, e instándose sempre a que unha vez que rematara a actuación do outro lado da estrada, no medio do núcleo, se procedería con eso. Preparouse unha memoria técnica para tamén ter os permisos oportunos. Incluso a zona visitamos recentemente a zona coa responsable da Diputación, coa responsable da estrada, para tamén que nos dera o seu punto de vista. Non veu ningún impedimento, entón, todo está en marcha para poder desenvolver esa actuación e conectar esas vivendas ás redes unha vez que as obras no interior do núcleo finalicen. Falaba tamén do que ten que ver coas vivendas dos mestres. Estamos traballando nese regulamento. Procuraremos que poida abordarse no seguinte pleno, para o cal convocarei aos grupos para abordalo. A base dese regulamento é, por suposto, o que había avanzado e os regulamentos que tamén hai aprobados en outros consellos, todos eles moi semellantes, porque abordan unha mesma cuestión. Entón, xa lles digo, a intención é que ao próximo pleno se poida levar. Con esa finalidade, procurarei a maior brevedade convocar aos grupos para abordalo. Sacouse a licitación a dotación de mobiliario nas vivendas. O problema que houve foi que o mobiliario, cando estaba previsto sacar a licitación, estamos falando dun proxecto do ano 21, naquela altura definiuse uns prezos cos prezos daquel momento. Os prezos de hoxe pouco teñen que ver con aqueles, e ademais o proxecto, o prego técnico daquela, facía alusión a un tipo de mobles dunhas cadenas internacionais que todos podemos conocer,
Entón, incluso nese sentido, para outro tipo de empresas alcanzar eses precios era casi imposible. Entón, bueno, sacouse igualmente a licitación, houve empresas que se interesaron, que falaron con nós, etcétera, etcétera, pero que finalmente non se presentaron porque era absolutamente inviable que o puderan facer polos pregos definidos. Volveuse a sacar con procedimento novo. Bueno, vamos a ver si se resolve. Creo que quizás haxa posibilidades para facelo, unha vez que tamén as empresas teñen máis tempo para abordalo, pros, contras, ou bueno, queda nas súas mans. Eu creo que non teremos problema, non? Mantemos e compartimos a preocupación que ten que ver coa aprobación do pexón. Nós estamos á expectativa de novidades, todo canto se nos require se atende, pero, bueno, sinceramente pouco lles podo avanzar. Cada vez que nos poñemos en contacto con quen corresponde ou que nos informa que está en trámite de resolver o que hai que resolver, eu espero que efectivamente non se demore en certas cuestións, incluso direi perxudiciais para os intereses do Consello no que ten que ver co trámite administrativo xa se aplica, porque, como saben, a Lei do Solo obliga a exixir os informes sectoriais necesarios aínda coa aprobación provisional que ten neste momento o pexón. Nese sentido, a nós, aínda sen estar aprobado definitivamente coa súa publicación no DOJA, xa nos exixe un traballo administrativo importante, cousa que non era necesario coa falta de pexón, está claro. Pero bueno, nos intentaremos seguir insistindo. Ademais, tamén lles dixo, como en outras ocasións, tamén se solicitaron as reunións pertinentes con responsables dos organismos que teñen que pronunciarse. Tamén esperemos que, unha vez que se nos convoque, teñamos ocasión de trasladar tamén esta preocupación personalmente, non? Que ademais, como vexo, é a preocupación, por suposto, de toda a corporación. Sobre a cuestión dos cantís de Tanxil, polos que se preguntaba tamén, efectivamente tivemos a ocasión de dirixirnos a costas, incluso a propia persoa da demarcación evaluou o resultado final da actuación que desenvolveu costas, ou que nos trasladan que, bueno, do seu punto de vista, a actuación que se fixo foi unha actuación encaminhada a resolver os problemas de seguridade que existían no areal pola posibilidade de caída de algún dos árbores que estaban pouco firmes no cantil, e pouco máis. Non se contemplan neste momento, polo menos, ou así se nos trasladou, ningunha actuación a maiores que poidera estar encaminhada a algún cambio no que ten que ver co cantil ou coa súa parte superior. Entón, en todo caso, a preocupación a respecto de posibles escorrentías, etcétera, compartímola. Pola nosa parte estamos a disposición de acompañar a demarcación de costas en calquera actuación que poidan determinar oportuna, pero que se nos traslada é que efectivamente se levou a cabo ese traballo e que neste momento non hai previsto unha segunda fase nese sentido, non? Falábase en xeral de cuestións que ten que ver coa vegetación, en particular nos parques. A semana vindeira acometerase unha nova limpeza de todos os parques do municipio. Entón, creo que falaba do da Santa Lucía, pois tamén, por suposto, será un deles. Hai outras cuestións que estes mesmos días se veñen facendo. Un deles, eu creo que tamén o comentaba, o sendeiro do Río Té. Ademais, antes de facer esa actuación, que se fixo foi unha evaluación previa de todo o sendeiro con persoal de Augas de Galicia para que
houbo apercibimentos por parte de Augas de Galicia sobre actuacións anteriores que se levaron a cabo no sendeiro do Río Té. Entón, para evitar esas situacións, pola nosa parte, o que se fixo foi primeiro facer unha evaluación de todo o sendeiro co persoal de Augas de Galicia. O persoal de Augas de Galicia marcounos unhas directrices para efectuar a limpeza do sendeiro, directrices encaminhadas fundamentalmente a facilitar a regeneración da vegetación de ribeira na marxe máis inmediata ao río. Entón, seguindo estrictamente as indicacións do persoal de Augas de Galicia, xa estes mesmos días se efectuou cando menos a totalidade da limpeza dos laterais do río, e o contrario tamén se rematará, se non esta mesma semana, a principios da que ven, non? Preguntaban tamén varios grupos sobre a implantación do colector marrón. A implantación do colector estaba, sigue estando, por un lado, pendente da disposición orzamentaria para facer a implantación. A implantación podémola facer, a instalación dos colectores nas rúas podémola facer porque dispoñemos dos colectores. Pois é cuestión de facilitar ou planificar a instalación dos mesmos. O que falta é a segunda parte, que é establecer con unha empresa a recollida desa materia orgánica, que non pode ser, por suposto, ten que ter uns colectores especiais. Exixen, ademais, pola característica dos residuos, unha limpeza moito máis asidua que as limpezas dos colectores que estamos máis acostumados a ver, e tamén hai que contemplar o traslado desa materia orgánica á planta correspondente, que é unha planta tamén específica, no noso caso, a construída recentemente en Vilanova de Arousa. Esas cuestións teñen un coste que, por suposto, non estaba previsto nos orzamentos prorrogados, un coste que agora sí que está previsto. Entón, coa entrada en vigor do orzamento, é unha cuestión que se pode abordar, e ademais o que estamos facendo, por eso tampouco, ou do que tamén dependemos en certa medida, creo que yo trasladei en algunha ocasión, dun interés en abordar esta cuestión dunha maneira mancomunada, non? Houbo distintas xuntanzas de traballo nese sentido co goberno de Boiro, co goberno da Pobra do Caramiñal, para evaluar esta cuestión. Están na mesma situación que nós. Ningún dos tres consellos instalou de momento o colector. Non teñen ninguna, cando menos no caso de Boiro, non ten o servicio licitado. Entón, prevese facelo desta maneira tamén coa intención de que poida supoñer un abaratamento no custo do servicio. Cabe ter en conta que cando menos durante un tempo, e probablemente durante moitos anos de recollida deste colector, cando a recollida tamén é máis asidua que a dos colectores que estamos acostumados a ver. Por tanto, a maioría dos colectores, cando se valeiran, os marróns noutros consellos teñen pouca carga, en sitios apenas alcanzan a mitad do colector, polo que tamén tuvemos ocasión de ver en visitas de traballo. Entón, dá pé a poder compartir rutas, porque un mesmo camión podría facer parada en distintos consellos, e tendo rutas comuns é probable que eso supuxera un abaratamento do custo. Eso que se está traballando, unha vez que todos teñamos capacidade para poder abordalo, implantarase xa definitivamente. Nós, unha vez que dispoñamos do orzamento, eso será máis doado. Boiro aprobou o orzamento a semana pasada, tamén está nesta situación. Entón, vamos seguir traballando da man, implantando ou esperando implantar o colector a maior brevedade. Falaba tamén do que ten que ver coas aulas socioculturais. A resposta é prácticamente a mesma, non? Unha vez que entre en vigor o orzamento, poñeránse en marcha o que estaba previsto, que é a posta en funcionamento de 4 aulas socioculturais. Este curso pasado houve que prescindir de algunhas delas,
por cuestións orçamentarias, por cuestións de gasto. Ora, unha vez que teñamos orzamento, poderemos recuperar 4 aulas, que é o que desexamos, non? Faláballe tamén recentemente do que ten que ver con ese cruceiro que está pendente da súa rehabilitación. Prevese, como tuve unha ocasión de trasladarlle, seguir o mesmo modelo que se seguiu co cruceiro de Armida. Entón, está encaminhado para que o responsable desa actuación o recolla a maior brevedade e se poñan a traballar. A súa vez tamén está previsto, tamén terei ocasión de trasladarlo co suficiente antelación, a reinstalación reinstalación non, como lle comentaba, a recuperación do cruceiro de San Xoán, o cual moi probablemente non se vai poder instalar no seu punto orixinal polas dificultades que se supón, porque está moi fragmentado. O que se vai facer, o que se decidiu facer, foi eu traslado a opinión do restaurador que fixo a actuación, que eu desto entendo pouco. O que se vai facer no canto de colocar a peza orixinal no seu sitio, dado que non é o que recomendan os técnicos, será, ou é o que xa se fixo, unha réplica da cruz orixinal, que será a que se poña no seu sitio. Isto, cando se faga, unha previsión que se tiña era poder facelo no marco da festa de San Xoán, como correspondería, pero desde os responsables desde a Escola de Restauración de Pontevedra notificáronos que iso non era posible por distintas cuestións, e vamos agora a respetar o turno de palabra. Despois, se quer en privado, falamos máis desta cuestión, pero, é o que lle traslado, que é o que trasladan os técnicos, non? Falaba do que ten que ver co Rally de Ribeira. Eu tampouco non teño moito que dicir nese sentido, non? A organización, cando menos polo que puiden ver na prensa, anunciou a suspensión do evento. E pouco máis sei, con nós tuveron algún encontro no que se plantexaron unha serie de cuestións. É certo que anos atrás a Mancomunidade viña facendo unha aportación importante para o desenvolvemento desta actividade. Esta aportación cancelouse este ano, e así se lle trasladou a organización, porque se entendía que manter esa colaboración podía entrar en conflito con distintas subvencións, con distintos plans de sustentabilidade que a Mancomunidade ten en marcha. Por ese motivo, seguindo sempre asesoramento técnico, tomouse esa determinación. Trasladóuselle a organización, e a partir de aí, a organización entendo que dou os pasos que considerou oportunos, e o último que souben a través da prensa foi esa cancelación dun evento, o Rally de Ribeira, que polo noso Consello viña tendo un par de pasadas ou 3 neste último ano, quero recordar. Insisto, non tuve unha ocasión de que dentro da organización trasladaran ningún outro motivo, ninguna outra situación, nin algún persuiso do que comentaba vostede de algún outro consello, non? Preguntaba tamén polo que ten que ver coa residencia pública que a Deputación promove no noso consello. O último que podemos compartir, ou que a Deputación compartiu con nós, é que está previsto que próximamente se licite o primeiro, que é os estudios xeotécnicos e a redacción do proxecto técnico, o cual non está feito e non se fixo tampouco aínda en ningún dos outros 3 consellos que tamén van ter unha residencia. Entendo que se fará máis ou menos a vez a licitación dos proxectos, e unha vez que os proxectos estén redactados, entendo que primeiro, unha vez que conozcan os resultados dos estudios xeotécnicos, unha vez que os proxectos estén redactados, empezaremos unha nova fase. Cando menos hasta agora non houve esa licitación dos proxectos. Supoñemos que será nos próximos
en un tempo breve, é só que nos trasladan, pero non temos moito máis que comentar, non? Tomo nota do que se falaba da Casa da República, botaremos un vistazo, así como dos outros rojos que se comentaban, non? Falábase tamén do cristal daqui da ventana da casa consistorial. Está previsto que feito unha empresa local efectúe o cambio do cristal. Estaba previsto que isto era feito. Bueno, as empresas estaban con bastante volume de traballo, afortunadamente, por motivos ainda non se cambiou, non só ese, senón ese é máis o dunha venta traseira, que unha das non a queda cara ao parque, que tamén está bueno, tamén ten unha fractura, senón outra das que están aquí no calexón, porque tamén está rota, ainda que está a unha certa altura, os rapaces suben aí e tamén poden ter algún tipo de risco. Entón está previsto cambiar as dúas, a empresa que vai cambiar xa veu, xa mideu, xa fixo os trámites para facer o cambio, pero ainda non se fixo o cambio. Entón, esperemos que tampouco non se volva a repetir a pregunta noutro pleno, son o primeiro que o desexe. Falaban tamén varios grupos da cuestión dos socorristas. Este ano prevese non, haberá socorristas os meses de xullo e agosto, haberá 3 socorristas, 2 prestando o servicio efectivo na praia de Tanxil, en horario de 12 da mañá a 8 da tarde. Dende ali, tratarán tamén de estar o máis atentos posibles ou atender calquer circunstancia que se dea, calquer evento que se dea, calquer outra situación en calquera dos outros areais, o cual se informará sempre coa antelación suficiente, pero estarán en Tanxil fundamentalmente. Vimos outras posibilidades, pero por razóns orzamentarias este ano limítase a ese areal. Esperemos que para o ano podamos incrementar o número de areais, cando menos os 3 recollidos no censo oficial, pero bueno, entendo que este ano xa damos un paso importante para acadar ese obxectivo coa disposición de socorristas despois de cando menos 4 anos sin eles nas nosas praias, non? Está listo ese informe do que se falaba respecto da balaustrada, foi redactado por un dos arquitectos municipais. Esta mesma semana, se é posible, remitirase. Tuve unha ocasión de botar un vistazo á balaustrada. Fundamentalmente o que concluye é que se manteñan as medidas de protección que se veñen adoptando, entendendo que con elas se evita calquera outra circunstancia. Instase tamén a, cando haxa posibilidade, facer unha evaluación moito máis profunda da que se pode facer dando un estudio visual, non? Abordar un estudio incluso físico-químico do que ten que ver coa estrutura, o cual xa nos require non só abordarlo polos técnicos municipales, senón que unha empresa especializada no ámbito da conservación e restauración tamén faga ese traballo moito máis profundo, non? Falábase tamén do estado dos parques subterráneos, que realmente non é idóneo, ou é malo, sinceramente. Procuraremos tamén acometer as actuacións necesarias a maior brevedade. En algunhas delas, sobre todo, veñense dando problemas de limpeza, fundamentalmente tamén, incluso en Taragoña recentemente aparecían incluso excrementos e cousas así, non? Fixos unha limpeza en profundidade estes días pasados destes parkings, e iremos tomando nota destas reparacións que necesitan, cando menos de ornato, porque hai outras, fundamentalmente, nos dous, en particular no de Taragoña, que teñen que ver con problemas de humidade moi importantes, ou incluso de mobilidade, porque o ascensor está en estado ruinoso, que se estamos falando de actuacións moito maiores, que seguramente sea máis complexo abordar, pero cando menos aquelas que teñen que ver co ornato dos parkings, procuraremos non demorala, non?
Falaban tamén varios grupos en xeral dos espellos, en particular falábase do espello do cruce de Tanxil, tomo nota. Recentemente, creo recordar, falo de memoria, que se cambiaron un total de 9 espellos de puntos ou ben nos que non había ou nos que estaban rotos. Con eso chegamos ao fin das posibilidades. Tamén, unha vez que teñemos o orçamento en vigor, pois haberá unha nova remesa de espellos e poderemos ir atendendo este e outros puntos dos que imos tomando nota, tanto porque nós mesmos os vemos, porque chegan notificacións de veciños afectados, etc. Hai xa unha previsión de cambios que despois se trasladan á policía local para que tamén evalúe a conveniencia ou non de efectuar eses cambios e faremos ese, non? Prevese tamén que axiña se poña en funcionamento as fontes do Parque de Galicia. De feito, xa recentemente os distintos técnicos estuveron ali fundamentalmente retirando parte da instalación vella que xa non funcionaba, entón, retirando ese tipo de aparellos, algunha grieta tamén atendendo e demais. Entón, tamén se prevé que axiña se poña botar a andar a fonte tal cual prevíamos que se fixera, tamén como xa se explicou, non? Había tamén, eu creo que o resto ten que ver con rojos dos que tomo nota, tanto de limpeza de colectores, que tamén está previsto para estes próximos días coa chegada da calor, e o que ten que ver con esas actuacións aí na ribeira das que se falaba. Retiraron xa eses 3 elementos metálicos que tamén estaban nunha situación bastante lamentable. Dous deles albergaban cuadros eléctricos, ou algúns puxáronse repoñer sin maior dificultade, outro houve que instalar un elemento para albergalo por as dimensións do cuadro. E agora tamén abordaremos esa cuestión que ten que ver coa praza, na que efectivamente no inverno se levantou parte da estrutura e acometouse da mellor maneira posible para pasar o rato, pero está claro que non pode ser a medida definitiva. Aí, ademais, hai unha situación a ter en conta, porque, no seu día aplicouse un produto para evitar a corrosión dese elemento. O que pasa é que ese produto aplicouse na parte visible do elemento, entón, naquelas zonas máis agachadas, non. E nesas partes a corrosión se foi traballando, entón, hoxe, para sustituir un elemento que cae ou que se desploma por outro, soldar sobre un espacio corroído non é posible, e outro tipo de solucións tampouco non é moi duradeira, non? En todo caso, abordará esa situación para evitar que esa solución provisional da que falo, que non é máis que poñer un trinquete, que non bote máis tempo do que corresponde, non? Falábase tamén do que ten que ver coa contratación do persoal de turismo e a programación de saídas. As contratacións e as funcións fixáronse atendendo aos criterios da persoa técnica do departamento, e así fixáronse as contratacións como entendo que se veñen facendo, e tamén en base aos criterios técnicos da técnico responsable, por suposto, co visto a praxe de quen lle fala, que é o responsable da área, tamén se fixo unha previsión de roteiros atendendo o interese que se ven notando nos visitantes, atendendo tamén ao volume de visitantes que hai, etcétera. Non? Por iso tamén se fixan uns días, uns horarios en concreto, porque xa son moitos anos de tomar nota dos visitantes que recibimos e desa experiencia que se vai fixando, o cual, ainda que se fixan eses horarios ou eses roteiros que se difunden, prácticamente a diario hai visitas a múltiples espacios do Concello, non? Hoxe mesmo recibíamos alrededor de 60 persoas que tuveron ocasión de ver varios puntos acompañados do persoal de turismo. Un día anterior tamén recibíamos 30 ou 40 persoas que
nos avisan de que van vir, se planifica ese recibimento, se informa tamén onde poden ir a comer ou onde poden pasar aquí un día, non? Prácticamente é un goteo continuo de grupos de entre 30 e 60 persoas estes días, vais atendendo desa maneira, que se calquera solicita unha visita en particular a un sitio, por suposto, se se atende. E ademais deso, pois planifícanse estas saídas que se anuncian, e ademais hai outras que se irán definindo, que se enmarcan en datas sinaladas, como pode ser a Guadalupe, eventos particulares. Despois, dentro duns días, cando se desenvolve o Festival de Arte Urbano, pois tamén hai unhas visitas programadas nese marco. Despois, no marco de distintos eventos, pois sempre se fai ese traballo, ese esforzo que tamén se difunde para que poida ser disfrutado por todos, non? Nese sentido, non se prevé abrir o paso de Rianxiño para ese tipo de visitas, porque non poderíase facer, pero ten que ser, en todo caso, como yo os digo, se hai unha visita de un grupo que por motivos os que sea quere conocer o paso de Rianxiño, por suposto que se fai, que se leva a que o poidan ver, se acompaña, e incluso, se é o caso, se ofrece unha explicación, non, do que ali hai, o que non podemos ter as instalacións abertas a ese tipo de tránsito, porque non temos persoal ali fixo, pois non poderíamos garantir, por un lado, nin a seguridade das persoas, nin, por outro lado, a integridade de todo canto ali hai, non? Falaba efectivamente dunha empresa con unha embarcación que este ano non sei se ten previsto ou non prestar servicio no noso Consello. En todo caso, non prestará servicio promovido por este Consello, pero este Consello sí que promoverá ese tipo de saídas en embarcación pola ría como outros anos. Entón, a todos os que nos visiten, e tamén aos veciños que o desexen, pois se lles ofrecerá ese tipo de ocio como se ven ofrecendo. Eu desconoso se a maiores algún tipo de empresa ten interés en promovelos pola súa parte ou non, ou outro tipo de situacións, non? Non sei se os restos son casi todo rojos, dos que vou tomando nota, tanto do que ten que ver cos focos de Palenque que se comentaba, como con outras cuestións. Comentábase tamén algo sobre o que ten que ver aquí co parque do campo de arriba. Tomei nota moi á expresa, pero sobre un elemento que está roto, está en trámite de cambiar, ainda que parece que non é custoso, porque creo que máis ou menos a reparación do elemento vai en torno a 1.500 euros, unha cousa así, ou un muelle que foi o que rompeu. Entón, solicitouse o suministro desa peza, tarda un tempo en vir, unha vez que veña, pois ainda o operario terá que facer a instalación no elemento e despois instalalo, non? Entón, efectivamente, gustaríanos xa que estuvera reparado, pero vaise demorando por esa cuestión, e además sí que ten un prezo elevado, que en algúns casos incluso vale o mesmo unha reparación que un elemento inteiro novo, non? Tamén se falaba do que ten que ver co incremento de custos para o campamento de verán, o incremento de custos. Tristemente, o incremento de custos de casi todos os servicios hoxe en día non é unha novidade, non é unha novidade o que nos custa ás administracións contratar certos servicios, e, por tanto, tampouco non é raro que ese servicio teña un custo, non? O que non poderíamos facer era, pois contábamos antes o caso das vivendas domésticas, sacar a licitación un servicio por un precio que non se presentara a ninguén. O que poderíamos facer era sacar ou acompañar ou asumir, mellor dito, o Consello todo o gasto que suporía esa contratación, e aí entramos noutras dificultades, non? En todo caso, se ben a certo que se incrementou o custo, tamén se incrementaron as semanas de campamento, empezou antes do que viña empezando. Ofrécense distintas alternativas para as familias interesadas. Prevese, por suposto,
que a familias en situación vulnerable que veñen derivadas de servicios sociais non fagan ese pago, incluso outras situacións como cando recibimos rapaces e rapazas que cada ano nos visitan chegados do Sáhara, pois que tamén poidan dispoñer dun número de prazas reservadas. Fais un tipo de unha serie de reservas de prazas que atenden este tipo de circunstancias, non? Ainda con todo, ainda co incremento de custos, prevíase unha saída inicial de 195 prazas. Finalmente chegamos ás 240 pola demanda que houbo de prazas e quixemos tamén atendelas todas. Entendemos que nese sentido, pois ainda co esforzo que en moitos casos as familias teñen que facer, non cabe dúda, pois o servicio foi de interese para as familias e estou convencido de que se desenvolverá de maneira correcta. Ademais, o propio empezan o vindeiro luns, se non me equivoco, día 24, estou convencido que se desenvolverá sin ningún problema. Eu creo que con isto sí que contesto a todo. Insisto, se deixo cousas a contestar non é porque as obvio, senón porque se formulan moitas preguntas e teño que tomar nota de todas á man, pois algunhas podo non tomar nota ou incluso coller algunha referencia que depois me costa abordar. E, sin máis, estamos por rematada a sesión.